Boas noites. O Concello de Lugo aprobará mañá as bases para a nova licitación do servizo de transporte urbano. Neste novo pliego hai algunhas novidades que buscan modernizar o servizo de autobús na cidade. Segundo explicou hoxe o alcalde de Lugo, as empresas que decidan presentarse deberán ofertar unha renovación da flota de buses e terán que elaborar un plan de eficiencia enerxética. Este pliego tamén recolle reforzar as liñas Oula, os polígonos industriais, o rural, o barrio da Ponte e o casco histórico. Recolle ademais a modernización tecnolóxica do servizo de forma que os buses estén localizados por satélite, unha información que estará a disposición dos usuarios a través de internet, nas paradas e nos seus teléfonos móviles. Que se vai producir unha importante renovación da flota de autobuses. Se na actualidade o servicio conta con 21 autobuses, tras o inicio do novo contrato, esta flota será de 25, introducíndose ademais a obriga de que a idade media desta flota nunca poderá superar os 10 anos e a antigüedade máxima de cada autobús non poderá exceder de 15 anos. Co inicio do contrato deberán renovarse dende o primeiro momento 10 autobuses. Os vehículos, por suposto, igual que xa sucede ahora, deberán ter en conta a atención aos colectivos con diversidade funcional e tamén aspectos medioambientais. Buscamos un obxectivo de ter un servizo de calidade, pero con as condicións económicas mellores que as que ten o vixente contrato. E por eso se decidiu establecer un precio por kilómetro de 2,30 euros. En total, as anualidades serán de 3.279.346 euros. Este será o orzamento deste contrato, pero ten en conta que non será este o gasto que teña que asumir o Concello, xa que aquí non están descontados os ingresos derivados das tarifas e tampouco as subvencións que ten o Concello para prestar este servicio. Un día máis falamos da operación Pokémon. A defensa do alcalde de Lugo pediulle hoxe ao xulgado de instrucción número 1 permiso para poder presentar unha querela por aldraxes e calumnias contra o empresario asturiano imputado nesta causa, José Luis Álvarez. Ademais, hoxe, preguntado polos xornalistas, o alcalde de Lugo dixo que se sinte arroupado polo seu partido e tamén pola xente. Vostede non o ve diariamente, non o ve. Están as declaracións do secretario xeral do partido, están as declaracións dos meus compañeiros, están as declaracións de José Blanco, e o máis importante de todo, eu invito, veñas a dar unha voltiña comigo, quere vir dar unha volta comigo, salimos... invito a un café e vamos a donde vostede queira. E noto o respaldo da xente. Noto o respaldo da xente. Polo tanto, iso é o máis importante de todo. O máis importante de todo. Haberá algúns que non, xa sei que os hai, pero son algúns. A min o que me dá forza é o traballo do día a día de ir conseguindo os obxectivos que nos marcamos. E das outras cousas xa falaremos. En política, xa ve vostede, un día parecen a veces 3 anos. Xa falaremos de todo eso. Ahora, forza, que non lle quepa dúbida a vostede ningunha. Absolutamente toda. Absolutamente toda. Tal e como xa lles avanzamos onte, o BNG non negociará co goberno local socialista. A voceira municipal do BNG, Paz Abraira, explicou hoxe que a asamblea do seu partido decidiu non manter negociacións co Partido Socialista, mentres que esta forza política manteña a López Orozco como alcalde. Esta decisión ven motivada despois de coñecerse as últimas grabacións incluídas na operación Pokémon. Preguntado por este punto, hoxe Orozco reiterou de novo o
o que xa dixo onte, que o BNG terá que decidir se é máis importante apoiar os lucenses ou o alcalde. Visto que o Partido Socialista non quere actuar contra a corrupción no Concello de Lugo e contra o seu máximo expoñente, que é o alcalde, porque é o máximo representante do Partido Socialista no Concello de Lugo, visto que non quere asumir ningún tipo de responsabilidade política, porque a judicial serán os tribunais quen a determinen, visto que non quere asumir ninguna responsabilidade política, o BNG, en Asamblea Local, como xa indicaba Álex, decidiu que non imos participar en ningún proceso de negociación co Partido Socialista de aquí a final de mandato se Orozco sigue sendo alcalde. Por que? Porque, evidentemente, non imos sentarnos a negociar no Concello de Lugo cunha organización que ampara esa corrupción política dentro do propio Concello. Por lo tanto, a nosa relación vai ser exclusivamente a través dos organismos oficiais do Concello. E o BNG irá decidindo en cada momento ante as propostas do Goberno a súa postura, centrándose exclusivamente no ben de Lugo. E o mellor para Lugo é que Orozco dimita. Entón, cando nos dicimos que imos pensar no ben de Lugo, o que non imos é admitir chantaxes de ninguén. Non imos admitir chantaxes de ninguén. Non imos admitir chantaxes porque a estrategia do PSOE consiste en non asumir responsabilidades políticas e acusar aos demais da ingobernabilidade do Concello. Porque, claro, se non se aproban as obras, non se poden facer. Pero non, miren, non se escuden nin detrás da ausencia da súa responsabilidade, nin se escuden tampouco detrás de supostas imposicións técnicas para poder actuar. Por que dicimos isto? Porque xa estamos escoitando que as propostas só se poden levar a pleno desa maneira. E non é certo. O Partido Socialista ten na súa man levar propostas desglosadas ao pleno e buscar ou non o apoio de outras organizacións. O voceiro municipal do Partido Popular, Jaime Castiñeira, dixo hoxe que o Concello debe case 13 millóns de euros de 471 facturas de antes do 31 de outubro. Segundo Castiñeira, a estas habería que engadir as facturas pendentes do último trimestre do ano. Para o voceiro popular, isto obedece ao descontrol do goberno local e á descoordinación entre departamentos. Dende o Concello de Lugo, emitiron un comunicado para responder a estas afirmacións. Din que estes datos son totalmente falsos e que o importe exacto das facturas pendentes do Concello se fará público este xoves na Comisión de Contas. Dende o Concello, a través do seu gabinete de comunicación, acusan directamente a Castiñeira de falsear os datos. Neste documento hai 471 facturas presentadas no Concello antes do día 1 de outubro do ano pasado, que a finales de ano estaban pendientes de pagar e que supoñen 12.797.000 euros. Unha deuda do Concello de 12.797.000 euros. Preto de 13 millóns de euros de deuda de 471 facturas que estaban pendientes de pagar a finales de ano. Isto, descubre, se sale con motivo da liquidación do exercicio 2013, ás cales habría que sumar as facturas pendientes do último trimestre, que tamén se presentaron facturas, porque estas son anteriores, todas as que levan máis de 3 meses, e non só pendentes de pagar, sino que están nin tan siquiera revisadas e miradas polo departamento correspondiente. Que quere dicir isto? Quere dicir que estamos sin rumbo no Concello de Lugo. Non hai alcalde, por moito que el se empeñe en dicir que está en Lugo. Eu creo que a cabeza, desde logo, ele estará físicamente, que se lle ve e se nota, pero debe de estar a súa cabeza, desde logo, noutro sitio. Non está en Lugo. E non sabe o que está pasando no Concello de Lugo. Ni moito menos. E os seus concejales, eu non sei se cada un vai por libre posicionándose, porque nin eles mesmos se coordinan consigo mesmos. E o demostraba onte o señor Chaín co tema dos servicios eléctricos. E en isto das facturas pasa exactamente o mesmo. Porque cando un departamento lle chega unha factura, ten que ser ese departamento o que informe se esa factura é correcta ou non correcta, para que despois o servicio de economía ou o servicio de tesorería e a intervención den o visto bon.
Pero é que resulta que estamos falando de casi 13 millóns de euros, 471 facturas, que non tuveron nin a primeira supervisión dos distintos departamentos do Concello, dependentes dos concejales do PSOE, para saber se están ben ou non esas facturas e despois poder pagalas. No pleno desta mañá da Deputación fíxose oficial a renuncia de José Luis Raposo, alcalde de Pedrafita, á súa acta como deputado provincial. Raposo tomou esta decisión hai semanas para poder defenderse despois da súa imputación na trama sobre a suposta retirada irregular de multas. Agradeceu o trato recibido na Deputación e lembrou que deixa a súa acta por cuestións privadas para que non teñan efectos negativos na institución. O seu lugar na Deputación ocuparao a edil de Economía do Concello de Lugo, Sonia Méndez. Despois de que Diego Ríos fixera públicos os impagos que sofren no Azcar Lugo, onte celebrouse unha xuntanza para tentar buscar unha solución que polo momento parece difícil. O único seguro é a saída do técnico cando remate a campaña. Complicada a situación que se vive no seo do Azcar Lugo, despois de que o seu técnico Diego Ríos fixera públicos os impagos que sufren tanto o corpo técnico como o plantel. Onte tivo lugar unha xuntanza a tres bandas entre as partes afectadas e varios membros da directiva do club. Na primeira xuntanza sentáronse a falar o presidente da entidade Manuel Vázquez e Diego Ríos. Nesa reunión, que discorreu con cordialidade, tratouse a situación xerada no club. Tras a xuntanza, Diego Ríos recoñeceu que é moi complicado que siga como técnico do Azcar a vindeira campaña, malia que non pechou ningunha porta. Asegurou que hai posibilidades para pactar a súa renovación, para non renovar ou incluso para marchar antes do 31 de xuño. Neste senso, o adestrador lucense quixo deixar moi claro que non ten ningún precontrato con club algún. De todos os xeitos, a súa continuidade é prácticamente imposible, xa que o Azcar está moi preto de pechar a incorporación do exxogador pronista Alves, actualmente adestrador do Narón. Despois foron os xogadores os que se reuniron coa directiva. A conclusión, o capitán Javi Aramburu asegurou que se tratou o tema dos impagos. Non conseguiron chegar a unha conclusión clara, malia que os xogadores agardan que o remate da campaña non exista débeda algunha. Pola súa banda, dende a directiva do club, rexeitaron realizar algún tipo de declaración polo momento. O Concello de Lugo aposta polo xeoturismo. Este sábado comeza o programa Lugo de Pedra en Pedra. A través de rutas guiadas e outras actividades difundiránse aspectos descoñecidos da xeoloxía lucense. O que pretendemos é difundir os atractivos, ademais dos atractivos tradicionais que xa ten Lugo por excelencia, como poden ser a muralla, como son os monumentos, a gastronomía ou as termas, pois desde este servicio propoñemos abordar un enfoque novidoso para fundamentar un novo programa, que é a actividade xeolóxica, a xeoloxía. Trátase de pôr en valor o patrimonio xeolóxico de Lugo como fonte de desenvolvemento sostible das economías locais, e especialmente en aquelas zonas que explotaron os recursos minerais, que é por donde se trata de facer tamén en estes últimos tempos a nivel internacional. Despedímonos coa exposición da obra de Carlos Bóveda que se pode ver no MIL, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.